conselleira de Medio Ambiente, Infraestructuras e Territorio, Etel Vázquez, nunha visita que realizou as obras de construción da Ponte Paradai, anunciou que estarán rematadas a finais do mes de abril, xa que neste momento está executado o 80% do proxecto. Estes traballos corresponden á fase primeira que une a Glorieta Ponte Paradai coa Glorieta Serra de Meira. E as obras están prácticamente ao 80% de execución, a pesar dos retrasos no inicio das obras. Dende logo, ano pasado, traballouse a bo ritmo, polo tanto, estamos ao 80% de execución das obras e, como dixo o director das obras, a previsión é rematalas no próximo mes de abril. E, dende logo, é unha actuación prioritaria estratégica, porque, aparte de reordenar os tráficos aquí no norte de Lugo, dende logo, que mellorarase a conectividade, a conexión do que é barrio das Gándaras pois co resto da cidade. As tarefas consisten na construción dunha nova ponte sobre o ferrocarril e a conexión coa estrada das Gándaras. Terá unha lonxitude total de preto de 360 metros e un ancho de 14,5 metros. Unha vez rematada, a vía disporá de tres carrís para a circulación dos vehículos e de beiras rúas para facilitar o paso dos peóns. Unha importante actuación de máis de 3,5 millóns de euros nunha actuación urbana que financia a Xunta de Galicia, o que amosa o compromiso, a vontade do Goberno galego cos veciños de Lugo, que compromiso que terá continuidade, porque xa estamos redactando a fase 2 desta actuación, estamos redactando o proxecto que conectará esta actuación coa estrada Carlos Azcárraga. O alcalde, que acompañou unha visita a esta infraestructura, destacou que coa nova ponte esta parte da cidade que parecía que estaba illada queda agora máis cerca, e tamén demandou a conselleira que se aproveiten as baixas económicas na execución do Plan Paradai para arranxar Serra de Meira dende o entronque de Carlos Azcárraga ata a entrada da calzada das Gándaras.